Inversa consiste en aportar os diñeiriños que vostedes consideren ao remataren a sesión. Aclaramos que o noso porquiño recaudador ten bastante alerxia ao cobre e que os billetiños sí lle favorecen a digestión. Sen máis dilación, recibamos os nosos improvisadores. Un forte e caluroso aplauso para Antonio Facal, Ana Gronzo, Carmen Lorenzo, Maxi Domínguez, Mario Horro e María Verdía. Que comece o espectáculo. Querido público, benvidas e benvidos un sábado máis a este show producido pola Escola de Impro os Xogos Olímpicos especial Entroido. Aínda coa paparota, a samba e a purpurina percorrendo os nosos corpos serranos, vimos cheos de enerxía a xogar coas vosas frases. Todo o que suceda hoxe aquí será único e repetible, e se todo sae ben será grazas ao gran inxeño dos nosos improvisadores e improvisadoras. Se sae mal, será culpa das vosas frases, pouco inspiradoras. Lembramos que a taquita inversa consiste en aportar os diñeiriños que vostedes consideren ao remataren a sesión. Aclaramos que o noso porquiño recaudador ten bastante alerxia ao cobre e que os billetiños sí lle favorecen a digestión. Sen máis dilación, recibamos os nosos improvisadores. Un forte e caluroso aplauso para Antonio Facal, Ana Gronzo, Carmen Lorenzo, Maxi Domínguez, Mario Horro e María Verdía. Que comece o espectáculo.
Querido público, benvidas e benvidos un sábado máis a este show producido pola Escola de Impro os Xogos Olímpicos especial Entroido. Aínda coa paparota, a samba e a purpurina percorrendo os nosos corpos serranos, vimos cheos de enerxía a xogar coas vosas frases. Todo o que suceda hoxe aquí será único e repetible, e se todo sae ben será grazas ao gran inseño